tal? Boas noites, benvidos e benvidas ao Contraste. Sinto anunciarlles que esta noite o debate que tiñamos programado, centrado no Concello de Meaño, non se vai poder realizar. E todo porque dos tres candidatos que estaban convidados a esta cita, dous deles decidiron non asistir. Un é o candidato do Partido Socialista, que dende hai semanas xa nos indicou que non ia participar neste debate electoral. A outra ausencia é unha ausencia de última hora, é o do candidato do Partido Popular. Despois de moitas xornadas sen confirmar a súa participación, e a pesar de que onte mesmo pola noite nos indicou que en principio contásemos con el, esta mañá nos chamou para indicarnos que non podería participar neste faladoiro por motivos de saúde. Sendo así, desexámoslle unha pronta recuperación. Quen si está connosco é o candidato da formación Meaño Independente, o señor José Manuel Aspérez, a quen pasamos xa a saudar. Señor Aspérez, moi boas noites. Boas noites. E benvido a este debate electoral que finalmente non puido ser, así que o transformaremos nunha entrevista porque vostede ten todo o dereito do mundo a expoñer ante os seus veciños e ante a audiencia de Canal Rías Baixas o seu proxecto para a súa localidade. Se lle parece, antes de comezar con esa conversa, vemos un pequeno resume en datos do concello protagonista desta noite. O concello de Meaño, situado en pleno corazón do Salnés, ten unha extensión de 28 km cadrados. A localidade, eminentemente rural, divídese en 7 parroquias. Nos últimos anos, a súa poboación mantense estancada. Segundo o último dato do Instituto Nacional de Estatística, na localidade viven 5.315 persoas. No ano 2015, no municipio contabilizábanse 5.382 habitantes. Os meañeses están chamados a elixir 13 representantes nas eleccións do 26 de maio. Son os mesmos que a toda agora. Nas eleccións de 2015, o PP volveuse a lista máis votada, facéndose con 7 actas. A formación Meaño Independente rompeu no consistorio con 4 concelleiros. O PSDG, pola súa banda, mantivo a súa representación con 2 edís. O BNG, entretanto, perdeu a representación que tiña. O PP fíxose de novo coa maioría absoluta, aínda que desta vez máis axustada que en anteriores mandatos. Por número de votos, o PP fíxose co 44% dos apoios, con 1.358 papeletas ao seu favor. A formación Independente contou co respaldo de 890 veciños. Por último, os socialistas sumaron 503 papeletas. A actual alcaldesa Lourdes Sucha, do Partido Popular, anunciou hai meses a súa retirada da política. Con ela fora do xogo, o único que arestora se sabe ao 100% é que Meaño sairá deste proceso electoral cun novo rexedor, gañe quen gañe. Pois xa víamos agora, Meaño vai ter un alcalde diferente ao que tiña ata agora, ata que Lourdes Sucha anunciou hai meses, a mediados de decembro aproximadamente, que se retiraba do mundo da política. Como valora vostede a súa xestión, os seus anos de goberno? Bueno, a Lourdes Sucha para o Concello, para nós, xa é pasado. A xestión, a nosa labor desde a oposición foi crítica coa súa xestión. Hubo obras, hubo actuacións coas que para nada estamos de acordo, pero estamos pensando no próximo 26 de maio e na próxima contenda, despois da súa renuncia, despois de que o partido deixase de contar con ela, pois é o que estamos expostos agora, a ese enfrentamento electoral simplemente político, e que o 26 de maio pois espero que os veciños opten por confiar na nosa candidatura. Bueno, Meaño Independente agora mesmo a segunda forza no consistorio. Vese vostede capacitado, tanto vostede como a súa formación, para asumir o temón, digamos, o bastón de mando do municipio? Sobre todo, véxome acompañado e véxome fuerte porque temos un grupo de xente formada, de xente con ganas, de xente con interés de pelear, de buscar e de atender aos veciños. Esas necesidades, esas demandas que moitas veces durante a legislatura non foron atendidas, creo que co equipo que teño, co equipo que somos, coas decisións que tomamos en equipo, sí que evidentemente estamos capacitados e estou capacitado. Eu levo, xunto cos outros 3 concelleiros, 4 anos aí na oposición, un período que foi enriquecedor, que aprendemos moitas cousas, pero creo que é o momento de intentar e de que a xente aposte e confíe
na nosa candidatura. O PP actualmente a forza máis votada en Meaño, que lle parece o seu novo candidato? Pode ser unha ameaza maior do que era Lourdes Ucha? O candidato pode ser un reflexo do que é hoxe. Se le espera e non está. É dicir, estamos falando, están intentando, diría incluso intoxicar a política municipal con enfrentamentos, con confrontamentos, e hoxe era unha oportunidade para estar aquí. E sí que é certo que a candidata do PSOE, pois por motivos laborais, xa manifestou, como dixeche, a súa ausencia. Sin embargo, o candidato do Partido Popular, que parece ter moito tempo para estar en sitios incluso nos que non se lles espera, porque cando un está en sitios no que non se lles espera se nota, incluso está incómodo e fai sentir incómodo a xente. Sin embargo, hoxe aquí sí que se lle esperaba, e hoxe era unha oportunidade para as nosas propostas, as súas propostas, que os veciños as coñecesen, que os veciños escoitasen os dous. E non vamos a tachar dun acto de cobardía, pero, dende logo, era a oportunidade de explicarlle a xente que pensa facer el con temas moi puntuales, moi concretos, e que a xente ten esa inquietud, e que pensamos facer nós, que coñece el, que coñecemos nós, e o mellor ese medo é o que levou a non estar hoxe aquí. Quixera aclarar, por certo, que o candidato do Partido Popular alegaba motivos de saúde para non estar aquí. As condicións destes debates electorais tamén dan oportunidade ao número 2 da lista de cada formación a que asista no caso de que o primeiro candidato non poida participar. No caso do Partido Popular, nin o número 1 nin o número 2 finalmente quixeron asistir a este debate. Seguimos falando, houbo rumores no seu día dun posible achegamento entre os independentes e o Partido Popular para unha posible candidatura conxunta, unha cuestión que finalmente quedou descartada, e partindo disto, pregúntolle polos posibles pactos que poidan producirse despois das eleccións municipais no caso de que ningunha forza teña a maioría suficiente para poder gobernar en solitario. Vostede, no caso de ter que elixir por cal formación se decantaría, no caso de que finalmente teña que ser así a solución política para o Concello, escollería antes o Partido Popular ou o Partido Socialista a hora de iniciar esas negociacións? A maioría absoluta en Meaño marca o número 7 da lista. O número 7 da nosa lista é Pepe Varela. Todo o mundo, toda a xente conoce a Pepe Varela. E Pepe Varela vai ser concelleiro, ten que ser concelleiro. Si Pepe Varela é concelleiro, esperemos que así sexa, eu contarei coa xente do PSOE, contarei coa xente do PP, contarei coa xente do PP, contarei coa xente do PSOE para levar adiante un programa de goberno. Non hai que descartar a oposición, non ten que ser apartada a oposición. Eu creo que incluso un grupo gobernando con maioría absoluta debe ter na xunta de goberno membros da oposición, consensuar temas con membros da oposición. Nós en toda a legislatura fomos chamados 2 veces por a alcaldía, 2 veces. Insisto que espero que Pepe Varela sexa concelleiro e, polo tanto, o número 6, 5, 4, 3 e 2 tamén, e, polo tanto, falar do que haxa que falar, pero ser alo menos 7 concelleiros. Falamos de máis asuntos, por exemplo, de infraestructuras. Que grandes proxectos ten a súa formación Meaño Independente para a súa localidade? Vamos a ver, as infraestructuras son indispensables para o desenrolo do Concello, non? E hai infraestructuras que son básicas, necesarias e imprescindibles. Pensamos nunha conexión máis directa entre Dena e a autovía. Ahora mismo, evidentemente, en Meaño hai unha salida de autovía, hai unha entrada para a autovía, pero Dena, que é a parte máis urbana do Concello, necesita un acceso máis directo á autovía. Pensamos neso. Pensamos na mellora de camiños e viais que están totalmente abandonados e que teñen densidade de tráfico importante, por exemplo, dende a piscina aos Xeixiños, na zona do Novo Forcado hacia Buín, en parroquias como Padrenda, Baixada hacia a Iglesia dende a carretera xeral. Hai carreteras moi concretas, vías moi concretas que quedaron totalmente abandonadas, algunhas delas promesas na anterior legislatura, escritas no programa do PP e totalmente abandonadas, pero pensamos noutras dirixidas e con unha demanda importante por parte de moitos veciños de Meaño, como é, por exemplo, as instalacións para a banda de música, para a escola de música.
Ese algo que, por exemplo, me gustaría saber a postura do Partido Popular, do candidato do Partido Popular. Tamén me temo que incluso casi non sabrá onde ensaya hoxe en día a banda de música, os problemas que ten a banda de música cos ensaios, xa non onde actúa ou onde temos que celebrar os festivais, senón simplemente saber onde actúa, onde deixa de actuar, onde ensaya ou deixa de ensayar. Creo que para o candidato do PP sería un problema. E a banda de música, a escola de música, é un pilar principal no Concello de Meaño. Falaba vostede agora dese estado dos camiños en moitos puntos do Concello. Pregúntolle por esa cuestión, polas dotacións municipais básicas, como poden ser os camiños, pero tamén o alumeado, a auga, o saneamento, que deficiencias se detectan na súa formación? No 2020, que casi estamos, é inconcebible para nós que algunha casa, por poucas que sexan, algunha vivenda este sin saneamento. Iso é outra das necesidades que quedará cuberta nesta legislatura. A día de hoxe temos un gran problema na EDAR de Dena. É evidente que fai falta inversión na separación de aguas pluviais, de aguas residuais, para evitar o saturamento, a saturación da EDAR de Dena. Ademais, aínda cando agora se vai a conectar o polígono de Sanxenxo na depuradora de Dena. Outro aspecto no que me gustaría saber a postura do PP, a postura do candidato, porque notamos especial interés por parte dun concello veciño non é sentirnos gobernados, non é que nos gobernen, pero casi. Eu creo que Meaño ten que tomar as súas decisións e ten que ser fuerte no momento de tomar as súas decisións, e posturas como esta demostran cal pode ser o camiño que tome o candidato do PP. Houve un proxecto polémico nos últimos meses en Meaño, esa nova praza pública que se está facendo en Dena, que vai con retraso. Vostedes estiveron en contacto cos comerciantes, e aproveito xa para enlazar con outra cuestión sobre este sector co que vostedes estiveron en contacto, que lle poden ofrecer ao sector comercial, ao pequeno comercio da localidade. Na anterior legislatura, na campaña da anterior legislatura, viñamos apostando por un gran proxecto para Dena, unha gran plaza pública, que fose un centro de socialización da parroquia de Dena, pero non só da parroquia de Dena, senón de todo o Concello. En Dena é onde está a maior parte do comercio, sin evidentemente despreciar e deixar de ter en conta pois as peluquerías e outros tipos de negocios que hai en Meaño, que pode haber en Simes e que pode haber en calquera outra das parroquias do Concello. A plaza que agora mesmo se vai facer é un correr para adiante do Concello, un gasto que vai rondar os 400.000 euros e que se vai a convertir simplemente nun aparcamento. E digo simplemente porque algo máis necesita Dena con aparcamento. Evidentemente necesita aparcamentos. É unha deficiencia importante e o comercio, a veces esa pode ser unha causa da morte dun sector e, en concreto, pois da evolución positiva que está tendo Dena. Nos temos en cabeza, estamos ultimando os puntos para levar a cabo esa gran obra que merece Dena, e esa gran obra que estamos seguros que os veciños non só demandan, senón que lles vai gustar, e que será ese punto de socialización, ese punto de dotamentos municipais, de servicios para os veciños e de aparcamento para os veciños. Despois, respecto ao comercio e as pequenas empresas, hai puntos que temos moi claros na nosa cabeza. En toda a legislatura, as cantidades de obras e presupuesto, euros, ao fin e ao cabo, que o Concello leva empregado en facer obras, as empresas de Meaño se viren beneficiadas ínfimamente. Ínfimamente. Nós temos e vamos a marcarnos esa prioridade tamén, pensar no comercio, pensar nas empresas de Meaño, para que cando o Concello teña que dispoñer delas, dispoña delas. Este primeiro con elas. Temos pensado, para os máis pequenos, montar un punto no Concello, unha persoa no Concello, un servicio no Concello, pensando en que se dedique á formación dos empresarios, á información para os empresarios,
a incluso subvencións, porque ao final as subvencións están aí e son fondos que veñen da Unión Europea, que poden vir de ministerios, que poden vir da Xunta, e se nos escapan, se lles escapan por falta de medios de acceso de información, queremos que eso se dé dentro do Concello. Xa que fala vostede dese tecido empresarial, se parece facemos unha pausa para a publicidade e de contado metémonos xa de cheo na cuestión da economía e tamén do emprego. Pausa mínima e de contado seguimos neste Contrastes Meaño. Ata agora. Seguimos en Contrastes esta noite, centrámonos no Concello de Meaño co candidato de Meaño Independiente. Antes de marchar á publicidade, estábamos xa meténdonos de cheo na cuestión da economía, falando de tecido empresarial. Agora imos falar tamén de emprego. Voulle preguntar ao candidato que propostas ten en materia de emprego, como poder fomentar a creación de postos de traballo na localidade. Ese punto dentro do Concello, un Concello tan pequeno como Meaño, ten un pouco as mans atadas. É certo que hai que tirar de outras institucións, é certo que temos aquí a Mancomunidade, que temos plans da Diputación, dos que hai que tirar e aproveitarse. É certo que se o candidato estuvese aquí nos podría explicar desde a Mancomunidade que leva feito en 15 ou 16 anos, por Meaño. Porque en 15 ou 16 anos, e nos 4 últimos que nos estamos aquí, dentro da comunidade non se fixo absolutamente nada. Como anécdota, recordo hai uns días, hai uns meses, nunha rotonda de entrada a Meaño, había 15 obreros traballando, 14 obreros traballando nunha sola rotonda e ningún era de Meaño. Entón, me gustaría preguntarlle, por exemplo, da Mancomunidade, que se preocupou, que fixo dentro da Mancomunidade, que é un organismo que, según parece, el domina, e el coñece moi ben, que fixo por Meaño. Dentro da Diputación hai outros plans que se tratan de aproveitar, que se tratan de personas que están en Meaño demandando certos empleos, pois encaixen nos plans de emprego da Diputación. Dentro do Concello, creo que o que hai que promover é esa axuda ás empresas, que un polígono, que hoxe en día é unha área industrial, está medio abandonada, sin regular, se poida regular, se poidan seguir establecendo empresas ali, que o comercio teña o apoio suficiente para que nun momento actual como que estamos, que o internet nos está comendo, que se poidan defender, que poidan afrontar esa nova maneira de comprar e de vender, e que a hostelería sexa tamén un tirón. En turismo en Meaño non se inverteu absolutamente nada, e volvendo á Mancomunidade, no último pleno, plenos os que, por moito interés que o candidato do PP teña en Meaño, non asisteu ainda a ningún, pois no último aprobamos un pago dunha factura á Mancomunidade, donde unha parte iba destinada a unha partida de turismo. 6.000 euros prácticamente. Meaño pagou a Mancomunidade por turismo. No pleno, a propia alcaldesa respondeu que non recibimos nada directamente de turismo. Sí, se fan as campañas da Mancomunidade fora da comunidade, pero o beneficio directo cero. O beneficio directo cero porque hai asuntos como o paseo desde os Seixiños ata Simes, que podrían lanzar incluso ata coa ruta da Pedra da Auga, está sen rematar, está sin facer. E é algo que tamén levaremos no programa, que tamén será unha das nosas prioridades, pero bueno, xa foi no PP, no anterior programa do PP estaba prometido e aí está sin facer. E queremos que Meaño sea un referente de senderismo, que sea un referente de eventos. A festa do Albariño deixouse morrer e ninguén se preocupa dela. Bueno, pode que alguén se preocupe dela. Esta xente que co candidato se reúne, eu chamolle reyezuelos, vale? Porque o noso grupo, o que sí pode ter total garantía o veciño de Meaño, é que o grupo de Meaño Independiente é José Aspérez, pero é José Aspérez con un grupo que nos xuntamos, nos reunimos, pensamos e tomamos as decisións. Estou vendo que o candidato do Partido Popular non toma as decisións, el non toma as decisións o seu grupo, toman as decisións incluso fora do Concello. Reyezuelos que é hora de que deixemos atrás e de que os que entremos, os que entren, aposten de verdad polos veciños. Esa festa do Albariño morreu e ninguén se preocupou. E Meaño ten que ser eventos, ten que apoiar asociacións, dende os escarabellos de Simes ata os moteros de Dena, dúas novas asociacións que están impulsando eventos, pero ata a cabalgata de Xil, ata a cabalgata de Padrenda, ata
a festa do Albariño, que lle chamemos como sexa, e que hai que darlle un cambio, pero ten que haber referentes en Meaño. Xa falaba vostede de turismo, antes pasamos por riba da cuestión empresarial. Quería preguntar sobre os sectores productivos, que, segundo o seu criterio, si poderían ter maior percorrido no Concello. Que tipo de empresas ou que actividade productiva se podería implementar no Concello? Coa colaboración, evidentemente, do novo goberno municipal. Temos a Anxenxo Lado, que é un referente de turismo e que nos ten que aportar algo. Pero temos en Meaño esa área industrial, onde hai industrias relacionadas coa pedra, relacionadas co sector conserveiro, coa construcción, que hai que seguir impulsando e atraendo, facer que sexa atractivo esa área para que se asenten empresas. Evidentemente, o sector principal é o albariño, a uva, o viño, e iso ten que ter tanta non, máis presencia do que ten. É o que falaba antes, o evento desa festa do Albariño que había ali, desa festa do Albariño de autor, desos bodegueros que foron inicialmente 20, que ahora son 6, pero que dá igual, nunca houve unha bodega tan grande como Paco e Lola, e hai cooperativistas, nunca houve tantos cooperativistas en Meaño, de Martín Codas, de Condes de Albarei, de Paco e Lola, as bodegas de Siemens, a bodega de Xil. Ten que seguir sendo un referente, temos que seguir apoiando o viño, temos que facer de referencia o viño, temos que aproveitar esas salidas internacionales, nacionales das bodegas para que promocionen Meaño, para que cando vayan a unha feira do viño se promocione ali Meaño, que deixemos de ser unha salida de autovía, seguimos estando entre Cambados e Sanxenxo, non, temos que ser Meaño, Meaño por algo, Meaño polo que somos, é simplemente que alguén se interese por eso, por facer unha seña de identidade. Como ve o estado económico municipal? No estado económico do Concello en sí non é malo, vale? É un Concello que presume de superávit. A mí non se me ocurriría como Concello, como alcalde, presumir de superávit, vale? Non ten que sobrar un euro ao final do ano. Meaño este ano perdeu subvencións, hubo que devolver subvencións, partidas tan pequenas como 800 euros a Diputación, pero partidas tan grandes como aquel plan que sacou a Diputación, donde concellos como Meis estuveron, igual me podo equivocar, pero casi 300.000 ou por riba de 300.000, e en Meaño simplemente non se pideu nada porque, según o Concello, según o grupo de goberno, non había necesidade dun proxecto en Meaño. Entón parece que vamos sobrados. A Escola de Música de Meaño, co que é a música en Meaño, co que é a banda en Meaño, deixou de solicitar unha subvención que rondaría os 10.000 euros, pois porque alguén se lle esqueceu. E non pasa nada porque hai fondos, porque hai fortaleza. Non, eso non é fortaleza, eso é falta de xestión, falta de interés, un pouco de hipocresía despois agora ao momento de xustificarse. Se vostede chega a ser o alcalde da localidade, que ten pensado facer cos impostos? Vai nos deixar tal como están? Ten pensado subilos, quizáis baixalos? Non, vamos a ver, o imposto principal que soportan os veciños e que depende do Concello é o IBI, basicamente, a contribución. Temos un porcentaxe sobre o valor catastral das vivendas, dos bens, que é sobre o que se calcula o que pagas ao final nese recibo, que é dos máis baixos que pode haber, o máis baixo que pode haber. É certo que na parte rústica temos un dos máis altos e se podría tocar, pero tamén é certo que é a menor carga que soportan por agora os veciños. Sí que se está vendo que cada vez se paga máis polo rústico, e se hai que revisar eso, revisaremos a baixa, e logo que trataremos de tocar son tasas, actividades extraescolares e certos servicios que dá o Concello, que moitos deles son prácticamente financiados polos usuarios, polos pais, o 100%, vale? Dende campamentos de verán, dende actividades de verán, dende actividades extraescolares, dende escola de música, e trataremos aí de facelo máis atractivo, máis levadeiro para todos os veciños. Vímolo ao comezo, nos últimos anos a aprobación da localidade está prácticamente estancada. Segundo o último dato do Instituto Nacional de Estatística, na localidade viven 5.315 persoas. É o último dato oficial disponible. Que se pode facer para atraer a novos veciños e para fomentar que a xente moza, especialmente, veña a vivir ao Concello? Facelo atractivo. A única medida que respecto á demografía se aprobou nesta legislatura foi a aprobación dun cheque bebé, chamémolo así, de 150 euros. 150 euros que non supoñen nada.
non só non supoñe nada, senón que algunha desa xente que vai recibir esos 150 euros, creo que foron 16 personas, me pode equivocar, pero creo que foron 16 beneficiarios, incluso lles pode costar parte de eso que recibiron, porque os obliga a facer a súa declaración de renta ou recibilo en concepto de subvención. Hai no que facer atractivo, pois intentar que se volva a construir, que haya máis vivenda e que haxa servizos, que haxa colexios con plan madrugas, que haxa colexios con comedores. Aquí nesta legislatura, durante esta legislatura, hubo 2 actos do Partido Popular en Meaño para construir o mismo comedor de Dena, un no 2015, outro no 2017, quero recordar, e nin no 2015, nin no 2017, nin agora que estamos no 19, síguese sen facer o comedor escolar. Servizos é iso que tanto se fala, tanto se enche a boca, pero logo non se fai nada. Conciliación, que a xente poida conciliar a súa vida familiar. E Meaño é un concello donde se dan todas as características para poder leválo a cabo. Precisamente, falando de servizos sociais, que xa introducía vostede o tema, que máis, a máis de todo o que acaba de comentar, que máis precisa o concello para o benestar dos seus veciños? Os maiores e os nenos. Por exemplo. Os maiores e os nenos. Os maiores e os nenos van a ser os dous nosos colectivos nos que nos vamos a centrar. Os maiores, esas actividades que agora mesmo xa hai, esas saídas a balnearios, esas actividades, vanse a seguir mantendo e vanse a potenciar e vanse a aumentar. Os maiores, hai un problema en casi todos os concellos do rural que é a asistencia ao médico. Hoxe o fillo traballa, a filla traballa, xa non hai netos na casa e temos que ir ao médico. Bueno, pois os maiores se lles axudará a ese desplazamento médico. Crearemos algo parecido, temos o concepto, o nome xa lle daremos, que é o menos importante, podemos chamar bonotaxi, pero para que unha persona non dependa de un terceiro e teña a posibilidad de ir ao médico. A escola de música para maiores, a escola de música en Meaño para nenos, referente en toda a comarca e seguro que en toda Galicia. A banda de música referente en toda a comarca, en toda Galicia, pero tamén música para maiores. Van ser o centro de día, non nos podemos esquecer do centro de día, un centro polivalente, que se está quedando escaso, que se está quedando anticuado, que non chega a cubrir as demandas do concello, as demandas dos veciños, e que temos que darlle unha volta, pero volta completa, pois posiblemente con unha nova infraestructura. Falamos de participación cidadá, como se pode facer para que os veciños e as veciñas do concello de Meaño se impliquen moito máis na actividade social e cultural, sí, pero refírme especialmente á actividade política, a que os veciños se impliquen no que pasa dentro da casa do concello. O primeiro que se teñen que encontrar é cun grupo, cun alcalde, que o reciba, que a porta este non no piso de arriba, se pode ser no piso de abaixo, xa non digo na rúa, pero no piso de abaixo, que este a porta sempre aberta, que este o teléfono sempre disponible e que teña un grupo ao seu arredor donde os veciños sepan cando e a quen acudir e que van a ser sempre escoitados, algo que hoxe non hai, algo que o grupo de goberno e o candidato do PP creo que vai repetir, algunha desas persoas que están no grupo de goberno non están, nin se lles espera, e polo tanto cambiar ese concepto. Non pode ser que haxa concelleiros con 15 anos aí que non haxan feito nada pola súa parroquia e que sigan. Non sei que pode esperar Dena de un concelleiro que leva 15 anos, non sei que pode esperar algunha outra parroquia de concelleiros que levan aí moito tempo e siguen sin aparecer. Quixera preguntarlle tamén a súa opinión sobre a transparencia municipal e sobre como melloraría esa transparencia Meaño Independiente. Reiterarme un pouco no dito. O acceso a internet, ter un portal web, unha páxina web onde os veciños poidan acceder, si ben é certo que o perfil dos veciños de Meaño, por desgracia, está sendo dunha edad moi avanzada e, polo tanto, eles gustalle que estés con eles, que cando haxa un acto estés con eles, que cando programes un acto contes con eles, que hai que estar cerca deles. Cercanía dos políticos aos veciños. José Manuel Las Pérez, candidato de Meaño Independiente, alcaldía desa localidade, moitísimas grazas por participar nesta entrevista, mellor dito, neste debate que ia ser e que finalmente non puido ser.
Moitas gracias. Pois así poñemos o punto final a este Contrastes Meaño. Xa saben que continuamos coa programación electoral aquí en Canal Rías Baixas, centrándonos nos distintos concellos da nosa contorna. O vindeiro luns, o Concello de Ponte Caldelas será o protagonista. O martes da semana que ven, Cerdedo Cotobade, e o mércores, no 1º de maio, visitaranos o Concello de Valgas. Graciñas pola súa atención. Adeus.